No mar tamén hai pintores, son os chocos, que ca súa tinta fan diseños, pero neste caso de arte abstracta. Aquí pintaron con lunares un destes peixes porco, mirade para aí, con lunariños, e despois tamén fixeron pintura en meu irmán na roupa de aguas. Aí tamén fixeron outro cuadro de arte abstracta en negro. Por aí tamén intentaron pintar aí no lado. Bueno, eles si poden pintan con todo, o que pasa é que eles pintan en negro solo. A tinta destes pintores mariños non solamente sirve para pintar cuadros na nosa lancha, sino que ás veces tamén nos pintan a nós nos brazos e na cara, aínda que é fácil lavalo mentras non se seque. Como a súa tinta a levan jardadiña nunha bolsiña dentro de cada un deles, tamén vale para cando se cociña, como é típico, por exemplo, da zona de Redondela ou de Arcade, en Pontevedra, para tintar o arroz ou o fideo co que se cociña, e está riquísimo o choco. Pero recordade sempre de que o mar en Galicia non é en blanco e negro, como esta estrella de mar de 5 puntas e este color vermello tan intenso, ou as pintas que as que está dibujado o pequeno merjachiño, os azules eléctricos e naranxas do jaián ou escorobellón, o naranxiña intenso das esponxas de mar, a forma redonda e pinchuda dos erizos con estes colores violetas tan bonitos, o naranxiña claro das ovas de calamar, o blanco en forma de árbol das gorgonias, este coral flexible tan típico das nosas costas, pero que tamén poden ter este color magenta tan intenso. Poden ter formas pinchudas, como a aleta do peixe porco, amarilliño, rojo, atigrado, pero tamén con pequenos lunariños de color blanco como os do serronco, iridiscente como os pavos reales e como os rabiños das marajotas, aínda que no resto do corpo son de tonos castañiños para camuflárense entre os sargasos onde viven, con pinzas e antenas como os lombricantes azulados de Galicia. Outros teñen escamas que recordan o verde das esmeraldas ou o azul dos zafiros. Parecen como pezas de joyería esas escamas relucientes de azul eléctrico, de verde tan bonitiño, da humilde sardiña. E como olvidarse do diseño que teñen os pintos debaixo da súa cabeza, con eses colores tan intensos e ese diseño tan exclusivo, e que no seu enteiro conxunto é un dos peixes máis bonitos que temos en Galicia. E que ademais é que non hai dous iguales. De color plata como a panchiña, ou de color plata como o sarjo, pero con rayas negras de arriba a baixo e un da cabeza como o sarjo. Tamén están os peixiños planos, que teñen os ollos pola parte de arriba e que viven pegados ao fondo do mar, como os asadías, que teñen este color area tan característico para se camuflaren, pero que pola parte de abaixo, por onde ninguén as ven, son de color blanco e ademais están sempre moi limpiñas. A forma dos ovos de raia recordan a unha cascuda e que ademais eses corniños que teñen na parte de arriba e máis na parte de abaixo, xunto con unha especie de pegamento que leva na súa superficie, axúdalle a quedar enganchado nos sargasos do fondo do mar e que a corriente non os leve mentras as pequenas raias se están desarrollando no interior do ovo hasta que xa están listas para salir e buscarse a vida por sí mismas. Mismo o choco do que falamos ao principio non é nada aburrido, porque fijádevos, é unha forma increíble que parece un extraterrestre e é que ten un raxos largos cos que se axuda a cazar a distancia os camaróns e os peixiños, cas súas ventosas na punta, pero tamén outros cos que se axuda para comer.
e que están con rayas e puntiños blancos no seu diseño e que se completa no corpo con esa forma atigrada dos seus colores tamén. E que o mar en Galicia é tan bo e é tan bonito que non solamente nos dá cousas de comer e cartos a través do noso traballo, como é no caso dos mariñeiros, sino que ademais ten un montón de cousas bonitas para ver e disfrutar o velas. E da mesma maneira tamén podemos disfrutar o coidalas, o coidar do mar.